A posibilidade de pagar por cada receita médica segue xerando debate. Si, esa espita abriu na Cataluña e as discusións esténdese agora ao resto das comunidades. É inevitable. Tamén Galicia. A Conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, moi bons días. Bons días. E benvida. Acabaremos pagando máis os galegos por cada receita médica? Os galegos neste momento non temos o debate aberto. A situación económica da comunidade autónoma é das mellores respecto ás outras, é dicir, que rematamos o ano 2011 con unha boa situación económica, boa ou mellor que as outras. Non sei se boa é a palabra, temos dificultades como a todos, pero nunha situación moito mellor, co cual o debate neste momento non está. Pero si é verdad que a nivel nacional fai falla un debate de reformar o sistema de retribución de farmacia, que é o que eu dixen onte, e que eu creo que tamén o presidente planteou este debate. É dicir, creo que a nivel do Consello Interterritorial sí que necesitamos, polo menos, plantexarnos si é preciso o reformular a aportación do usuario por recetas médicas. O están a facer todas as comunidades autónomas e eu creo que é un debate que é necesario levar ao Consello Interterritorial. Esa era a miña seguinte pregunta, porque todos escoitamos esas declaracións que fixo antes dicindo que era que faría falta facer un análise sobre as aportacións, as porcentaxes de aportación que fai cada cidadán a cada medicamento que se retira nunha farmacia. Neses consellos interterritoriais, nesas conferencias sectoriais de sanidade das restas comunidades autónomas, que se escoita? Cales son as propostas que levan as outras comunidades autónomas despois de que Cataluña abrise a man con este euro por cada receita? Bueno, eu creo que todos estamos preocupados por a situación económica do Sistema Nacional de Saúde. A deuda do Sistema Nacional de Saúde neste momento estáse cifrando entre 18 ou 21.000 millóns de euros. É unha cantidade moi relevante para un país como España, co cual todas as comunidades autónomas, todos os conselleiros de sanidade, e incluída a ministra tamén, estamos preocupados por esta situación. O Ministerio está facendo un esforzo moi importante para atallar esta deuda, para poder pagar aos proveedores a deuda, pero evidentemente tamén hai que tomar medidas para que isto non volva a ocurrir, para que non volvamos a ter nesta situación na que nos atopamos agora. Co cual, todos estamos nun debate de ver que medidas se poden poñer en marcha para garantizando a carteira de servicios que ten o Sistema Nacional de Saúde e que creo que é unha das mellores de Europa. Estou totalmente convencida de que a carteira de servicios é das máis amplias de Europa, con uns niveles de calidade e de seguridade altísimos. Temos, hai que decirlo, probablemente o mellor Sistema Nacional de Saúde do mundo, pero claro, agora toca facelo sostible. A situación económica na que estamos, temos que ademais de ser moi bons, ademais de ter unha altísima calidade e unhas altísimas prestaciones, temos lo que facer sostible. Entón, hai que buscar as medidas para poder facelo. O presidente da Xunta anunciou que parte deste aforro se pode facer co aforro no gasto farmacéutico, pídese reducir un 7% para este ano, xa se reduciu unha cantidade bastante elevada no ano pasado. Como se vai facer este novo aforro? Hai marxe para facer ese novo aforro? Temos todavía certo marxen, sobre todo mellorando a prescripción, e preso solicitamos a colaboración de todos os nosos profesionales. Sabemos que temos a colaboración para mellorar todavía máis a prescripción. Isto significa darlle a cada paciente o fármaco, o medicamento que precisa, e despois outra colaboración que necesitamos e que estamos a pedir aos cidadáns, que non recollan da farmacia aqueles medicamentos que non necesiten. Os fármacos na casa caducan e despois hai que destruílos. E todo o que se destruye e non se utiliza é un uso indebido ou é unha utilización mal feita. Pedímoslle a todos os ciudadanos galegos que non recollan da farmacia aquelas medicinas que non van a utilizar ou que non utilicen, que non almacenen medicinas na casa, porque non é útil. Na farmacia non caducan, pero, sin embargo, nos domicilios sí caducan. Entonces, inda que hai por aí unha teoría de que se non recollen os medicamentos, se non recollen as recetas, se non recollen os fármacos que teñen prescritos, que os vamos a sancionar, non é verdad. Eu quero decirlo moi claro, non é verdad. No Sergas non vai sancionar a nadie por non recoller os fármacos, pero, por Dios, que non recollan aqueles fármacos que non vayan a utilizar. Falando diso, tivemos coñecemento de datos moi interesantes que publicou
a Sociedade Española de Saúde Pública e Administración Sanitaria que un de cada 5 medicamentos que se prescriben non chegan nunca a recollerse das farmacias. Nese mesmo informe soubemos tamén que España ostenta a prata en canto a prescripción de medicamentos, só por detrás de Estados Unidos. Por que en España se consumen tantos medicamentos? Son necesarios? De feito, é o debate que propoñemos hoxe os nosos internautas na pregunta para Facebook e para Twitter. Realmente son necesarios tantos medicamentos? Non, recóllense moitos máis medicamentos ou na farmacia dos que realmente se utilicen. Mire, eu voulle dar un dato. Somos 2.700.000 e pouquiños mil habitantes en Galicia e todos os meses hai 5 millóns de recetas. É unha cantidad exageradísima, pero sin embargo sí que hai este número de recetas ou retíranse das farmacias este número de recetas, o cual significa un gasto moi elevado. Eu aí creo que todavía hai marxen, hai moitos fármacos na casa, hai moitos almacéns de fármacos na casa que non son necesarios. Temos farmacias abertas todos os días en todas as partes e eu creo que sempre que se precise un fármaco van a ter disponible. Por eso insisto, non se recollan aqueles fármacos que non se vayan a utilizar ou que non se necesitan. A regra de 3 de Cataluña, discúlpeme conselleira, serían 5 millóns de euros a recaudar. Eso fai tentadora esta medida. Vostede personalmente, que lle parece esta medida que votan dar en Cataluña? A mí non me parece mal. A mí personalmente non me parece mal. Creo que é unha medida que habrá que analizar. Eu penso que é unha medida que habría que tomar en todo o Estado, non unha comunidade autónoma só, sino que debe ser unha medida a analizar, a estudiar dentro do Consello Interterritorial, como lle decía antes, e a tomar en todo o Sistema Nacional de Saúde. Pero, como decía o presidente, non se pode demonizar a medida, porque eu creo que non é unha medida excesiva, porque temos outro dato a maiores, os activos que pagan por receta, que pagan un 40%, porque en todo o Estado pagan un 40%, recollen solo o 70% da medicación prescrita. Sin embargo, os pensionistas recollen o 88% dos fármacos. Eu creo que son datos para reflexionar. Entón, para que quede claro, se no Consello Sectorial se aprobase unha medida destas características, Galicia aplicaría? Evidentemente, Galicia sempre aplica as medidas normativas do Estado. Non hai outra maneira de facelo. Legalmente, Galicia sempre cumpre a legalidade vixente e nós vamos a cumplir todas aquelas medidas que se poñan en marcha no Estado español. Imos con outro asunto. A semana pasada, durante o debate do Estado de Autonomía, o presidente anunciaba unha normativa sanitaria inédita, unha lei de espera máxima na sanidade pública. Que nos pode contar de como se pode levar a cabo isto e en que consiste, en poucas palabras? Chamámoslle lei de garantías porque non solamente de tempos máximos, sino que tamén a de libre elección de médico. Entón, consiste, a parte que de tempos máximos, o fixar un tempo máximo non só para a cirurxía, non de demora en cirurxía, sino tamén de demora en consultas e en probas complementarias, sempre priorizando as patoloxías. Nos levamos 3 anos traballando e somos un convencido de que a sanidade ten que ser cada vez máis unha sanidade a carta, unha sanidade dirixida e centrada no paciente, co cual hai que ter en conta a gravidade do proceso, pero tamén a necesidade desa persona para realizar as probas ou para realizar as consultas, de maneira que se adapte cada vez máis a cada ciudadano, as necesidades de cada ciudadano, a priorización e a lista de espera. Neste sentido, vai a lei que presentaremos no Parlamento próximamente. Para cando está previsto que este en funcionamento, que os usuarios poidan gozar dos beneficios desta nova lei? Esperamos que neste ano. Esperamos porque o trámite legal administrativo dunha lei é longo e todavía non entrou no Parlamento, pero entrará próximamente. Unha lei de garantías para prazos máximos de espera, con unha especie de seguro, no caso de que haya que esperar máis, elección libre de médico de familia, de pediatra, incluso de centro hospitalario. Todo isto podese acometer sen aumentar o investimento? Sí. Estamos convencidos de que co investimento actual podemos, xa dixo o presidente tamén que este ano non vai haber reducción, co investimento actual podemos asumir esta lei con todas as características que ten a lei, tanto de libre elección como de tempos máximos. Bueno,
hai moitos asuntos dos que falar, empezamos a ter pouco tempo, pero había un asunto que queríamos comentar con vostede, porque a finais do pasado mes as distintas consellerías de España apoiaron a unificación do calendario de vacinación nas distintas comunidades autónomas. Cando será efectiva? A ver, a primeira parte xa é efectiva, é dicir, xa se aprobou e agora estamos todas as comunidades autónomas poñendo en marcha. Pero é verdad que hai un segundo tempo para homoxenizar en todo o Estado español as vacunas, ao calendario de vacinación. Fixemos unha primeira homoxenización de vacinación infantil e a segunda está prevista que analicen os técnicos e poñela en marcha no ano 2013. Unha última pregunta. Hai uns días asegurou no Parlamento que a Xunta non lle vai a cobrar asistencia a ninguén que teña dereito a ela, pero que non se vai consentir o uso fraudulento nin irresponsable das asistencias sanitarias ás que temos dereito os galegos. Está previsto que se concrete máis en que consiste ese uso irresponsable? Sí, vamos a desenvolver o decreto que saliu, porque, o que sabemos, un accidente de tráfico, por exemplo, me gusta poñer exemplos, un accidente de tráfico. Si a persona a veces non comunica que é un accidente de tráfico, sobre todo nas segundas e nas terceiras visitas, nós non temos maneira de poder facturarlle a compañía aseguradora esa asistencia, cando o ciudadano está pagando por esa asistencia, está pagando unha póliza, está pagando unha tarifa todos os meses, todos os anos para ter cobertura nun accidente de tráfico. Bueno, pois esa comunicación é a que queremos que nos fagan e queremos concienciar os ciudadanos para que fagan esa comunicación a asistencia sanitaria cando chegan ao centro de saúde ou cando chegan ao hospital, para que nos podamos facturar sempre a asistencia que se preste e cando hai un terceiro obrigado ao pago, porque non temos por que asumir cos impostos de todos, cos diñeiros de todos, cando hai alguén que sí ten que pagar por esa asistencia. Isto é o que queremos desenvolver co decreto que temos en marcha. Rocío Mosquera, Conselleira de Sanidade, moitas grazas por achegarnos as últimas novas da súa consellería. Moi bons días. Bos días. Bos días.